Desde o Partido Socialista esta semana na prensa dícenos que expresamente aquí o Gobierno municipal con fondos propios debe atender necesidades a los vecinos y vecinas de la Estrada, sin que eso importe pagar gastos que correspondan a la Xunta. Bien, entendo evidentemente que os nenos os pais do que son vecinos da Estrada, polo tanto non sabría como o Concello é atender as demandas veciñais. En canto que sea competencia ou non competencia da Xunta, aí nós temos as nosas oxalá fora tan claro que fora competencia da Xunta, sería maneira moi cómoda lavarnos as mans. Competencia da Xunta, que o faga a Xunta. Entonces nós quedamos ben con os ciudadanos, vendemos de que non competencia nosa, aquí non pasa nada. O problema é que supoño que os pais e os rapaces non importará moito de que sea competencia. É normal que os pais que viñeron aquí, dúas reunións tuve con eles no mes de agosto, sobre todo no mes de setembro, o que queren é unha solución ao problema. E para ele é banal, é totalmente indiferente que lle digas que é da Xunta, porque eles o que ven son que as entidades, as distintas administracións estamos pasándonos as pelotas unhas a outras e non lle arreglamos o problema. E creo que o Concello non ten esa labor. Aparte, o Concello é a administración directa desta xente, donde eles teñen un problema xente cando ven ao Concello. Temos que intentar darlle solución. Evidentemente, se a competencia fose exclusivamente da Xunta, estaríamos aí pelexando e requerepelexando. Pero tamén é un tema que non está demasiado claro, porque senón creo que xa estaría resolto fai moito tempo. De feito, eu teño unha solicitude presentada no mes de abril dos pais da AMPA, do colexio, que expresamente me di que levan xa 2 anos, e diríxense no término por proximidade de cando foron as eleccións municipais, e diríxense, a ver se a trouxen, sí, aquí está, foi presentado o 29 de abril polas solicitudes de AMPA Outeiro de Bea. Entre algunhas demandas, tamén teño que dicir que en de primeiro párrafo de agradecemento tanto ao anterior alcalde, señor Dono, como ao conselleiro de Cultura, señor San Martín, e tamén a José López por sempre a boa atención que lle dispensaron, é o primeiro párrafo do texto, pero a continuación tamén nos 200 puntos e demandas que vai, fala precisamente que dende fai máis de 2 anos o noso centro non ten agua potable. Entonces, entendo desta corporación que non é de recibo que temos que esperar 2 anos máis. As administraciones actualmente teñen todas moi poucos fondos. Este Concello puxose en contacto ca Consellería no seu momento co técnico, o servicio técnico da Consellería, para ver como estaba o tema. Informouse que facía 2 meses habían feito un informe. A Consellería fai 4 anos puxo un clorador, que entendo que foi demandado no seu momento para lograr ou buscar a potabilidade da auga. Ese clorador, non sei por que, non son técnica, non funcionou. Funcionaría ben un principio, pero parece que 2 anos empeza a fallar. Se estamos falando de mantemento de unha instalación de un colexio público, o mantemento, conservación e reparación corresponde aos concellos. Hai un convenio firmado pola FEGAM, Federación de Municipios e Provincias, e pola Consellería de Educación do ano de maio de 2007, donde fan unha serie de expoñen unha serie de temas e acordan, digamos, intentar establecer de unha maneira máis ou menos clara, desde o punto de vista non está moi claro, unha vista clara as competencias da Consellería e as competencias. Este acordo fundamentalmente fixo no seu momento cando o tema do gasóleo que é apagado polos concellos empezou a ser asumido para calefacción pola Consellería. Entonces fai unha serie de disposicións e, por exemplo, vou ler literalmente, se queredes. No que atinxe as obras de reparación, conservación e mantemento que deba realizar o Concello nos centros de ensino que de él dependa, e só a modo de exemplo. Claro, isto deixa as portas moi abertas. Entón podemos entrar na do de sempre, de que a competencia é estar 10 meses, incluso podemos ir aos tribunales, estaremos 2 anos a ver que competencia de quen. Interior, por exemplo, pintura, reparación de carpintería, reposición de portas e outros elementos de carpintería, manillas de portas, cristais rotos, reposición de bombillas, fallos, etc. Fallos nos funcionamentos das caldeiras e limpieza de fosas sépticas. Se temos fallos no funcionamento das caldeiras, cando a reposición de caldeiras, por exemplo, está previsto que o colexio de Bea, por exemplo, cambiar a caldeira e vais a encargar a Consellería o cambio. Sin embargo, as reparacións e mantemento, mentras tanto, ten que asumir o Concello. Se isto é aplicable a unha caldeira, é aplicable ao sistema de potabilización de agua, que foi instaurado pola Consellería e seu mantenimento e conservación corresponde ao Concello. Ojalá non fora así, pero nós entendemos que así, e da Consellería se nos traslada. Por outra parte,
mirando a legislación aplicable, tanto a Lei de Base de Réxime Local como a Lei de Administración Xeral de Galicia, supoño que pola miña formación tendo a mirar as leyes a ver o que nos din, a veces axudan, a veces non axudan tanto. Tamén fala de unha serie, por exemplo, fala de que o Concello debe colaborar ca administración educativa en labores do mismo, conservación, mantemento e que máis, e reparación. Pero logo tamén hai diversos artigos mirando que nos falan de que expresamente nos din que un Concello debe levar a cabo competencia nas súas materias. Entre elas fala de protección de salubridade pública. Entendo que ter dotado un centro con agua potable, se non o temos, podemos estar incurrindo en un problema de salubridade pública. Cousa que os pais nos teñen reiterado, evidentemente. Suministro de agua, alcantarillado e tratamento de aguas residuales. Cando as consellerías fan un edificio, construen algo con fondos da Xunta, neste caso, diseñemos que sea do Estado, do Goberno Central, dame igual. O Concello, igual que ten que lograr que esa obra que se vai facer este dotada de todos os suministros básicos, caída de agua, luz, etc., alcantarillado, todo. Entonces, aquí estamos falando de un problema. O centro foi construído nun Concello. O Concello ten labores de mantemento e debería haber dado no seu momento o suministro adecuado ao colegio. Ben, no colegio de Bea, dime, agua da traída, non hai agua de traída. O colegio de Bea ten un pozo, que se supoño que tamén deberían de sabelo eles. Ten un pozo que suministra agua ao colegio. Problema, o pozo está estropeado. Se tanto é algo que estaba no colegio tamén, o nos obriga é o mantemento, a conservación e a reparación. En Oca, incluso o problema é moito máis claro. Oca ten dous suministros de agua. Ten un pozo que deu potable no seu momento. O primeiro deu non, pero o segundo sí. E deu a traída non potable, o cual chocaba, porque é raro que a agua na traída non sea potable. Pero a traída do colexio de Oca ven dun depósito. Un depósito que está un poquinho alexado do centro. A persona que se encargou que mirar as instalacións foi ali con unha persona do centro, aquelo está cheo de maleza, está moi sucio. Hoxe foron os funcionarios municipales ao desbrose todo da zona, para limpiar, quitar toda a maleza que hai no depósito, porque hai que ver primeiro como está. Pode haber roturas, pode haber fugas, pode haber animales que entren dentro e que estén ali, e que eso nos dé a non potabilidade da auga. Entonces, se realmente ese é o problema, tamén é a nosa competencia. O depósito ali, nós temos que mantenerlo limpio en perfecto estado. Se fora ese o problema, sería estupendo. Se acabaríamos rapidamente. Outra solución, como había apuntado no seu momento, é levar agua do pozo que é potable aos grifos do centro. Sería facer unha tubería nova. Facemos tamén conservación, reparación e mantemento. Tamén hai que entender que os colexios fan pequenas inversións que sempre fan falta. Está se pide o presuposto do que levaría a facer ese tipo de obra. Por outro lado, este Concello, esta Consellería en particular, intentará levar un mantemento progresivo dos centros para evitar precisamente que as cousas, claro, se levas un control, sempre vai ser máis fácil ao final, a reparación nunca debería subirse demasiado de precio, levar un control aceitado. Así mesmo, tamén, neste mes mandouse a unha persona a revisar todas as calderas e as instalacións, vista cando veña o inverno, para poñelas en óptimo funcionamento, e se hai alguna caldeira que necesite alguna posta a punta, facela, non esperar que nos chegue o inverno, o frío, teñen que pasar rapaces frío. E, bueno, desde a Consellería, pois, por defender a nosa actuación, creemos que os pais dos colexios afectados, os rapaces, o que queren son solucións rápidas e non demagogia sobre quen corresponde a quen, porque ni siquiera a legislación vigente é demasiado clara, moi amplia neste sentido. Pastelería Mimela, pasteleiros na estrada dende hai 20 anos. Pastelería Mimela ofréceche especialidade en chupitos de mousse e pulpas de froitas. Produtos elaborados de xeito artesán, sen aditivos e sen conservantes. Ven e proba a gran variedade de tartas e doces como o bolo rei e os caprichos estradenses ou a tarta bomba. Xeados italianos, artesáns e de Häagen-Dazs. Facemos pinchos e tartas para todo tipo de cerimonias. Pastelería Mimela, a súa pastelería de confianza.